Nome: Parque Nacional Bosque Tropical Boorowrang. País: Australia. Clima: tengo un clima templado. Fauna: formado por mamíferos, peces, anfibios e insectos, koala, lobo, australiano, etc. Flora: formada por plantas como ailegine, ueguili, boronia, heterophylla, calistemon, capitán cook, camelauthium, uncionatum, brachychiton, discolor, grevillea, crichifolia, etc. Curiosidades: ten máis de 500 especies de árbores de selva tropical. Ofrece unha selva virxe impresionante con fantásticas atraccións do patrimonio mundial.